A continuación, Lola y Julio farán la entrega das cordas ao alumnado de cuarto de ESO, por ser este o último curso que está con nós. Bueno, hola, buenos días a todos. Un año más vamos a ir entregándole un pequeño recuerdo. Parecenos que una foto, una pequeña orla de todo para todos ellos que guarden ese especial recuerdo de paso con lo cepe y a picota. Vámonos a ir llamando, no por orden alfabético, sino según vayamos sacando los nombres, ¿vale? Venga. Sheila, Sheila Noceda. Uxía da Cuña. Trillo.
vida. Raúl García. Noelia Almite. Bueno, como vedes, son pouquiños pero escollidos. Non hai que lles gane a ser bons rapaces, como boa representación dos que marchan sempre do cepe e a picota. Pedimos que sigades sendo así, honestos, responsables, traballadores e loitando sempre pola meta que vos propoñades. Seguro que si vos lo propoñedes con ganas e facedes o esforzo, conseguiredelo. Foi un placer tervos aquí e desexarvos moitísima sorte nesta nova etapa que ides a emprender. Gracias. Vou aproveitar que estou aquí arriba unha para... Bueno, sei que agora teñen unha sorpresa aos alumnos de cuarto dirixidos por uns profesores, por Iria e por Rafa, pero non quero deixar de darvos as gracias a todos os alumnos polo entusiasmo que sempre mostrades á hora de participar nas cousas que argallan os profesores, que obviamente son os que están detrás sempre coas súas ideas, cos seus traballos. Espero tamén que os pais e ipades ver, pese aos fallos que podamos ter, o traballo que hai detrás. Traballo de semanas e de meses, que bueno, este é o resultado. Este ano o tema do traballo do Plan B, da biblioteca escolar, foi o cine. Así que pareceme que este recorrido dende a historia do cine non foi solo unha mostra estupenda para o festival, sino que creo que os nosos alumnos quedaron con unha idea moito máis clara de esta historia do cine. Esa era a idea, que coñeceran un poquinho máis da séptima arte. Bueno, nada máis, desexarvos a todos felices vacacións, moitísimas gracias pola participación e volver o ano que ven coas mismas ganas. Gracias.